a esta sesión ordinaria do Pleno da Corporación do Concello de Trabada do 26 de marzo de 2025. Damos comezo co primeiro punto da orde do día, que é debate e aprobación se procede da acta da sesión ordinaria de Pleno celebrado en data 29 de xaneiro de 2025. Non sei se queren engadir algo neste punto. Unanimidade, entón. Segundo punto da orde do día, dación de conta das resolucións de alcaldía, que xa estiveron á súa disposición. Terceiro punto da orde do día, dación de conta da liquidación do orzamento do ano 2024. Cedo a palabra ao señor secretario. Vale, pois nada, este é do resumen da liquidación dos presupostos, simplemente unha dación de conta deste exercicio anterior que xa pechamos. E os dereitos reconocidos netos que tuvemos foron 2.255.408,60 euros e as obrigas recoñecidas netas 2.293.175,48 euros, que arroxou un resultado presupuestario de menos 37.766,88, que despois dos axustes pertinentes son menos 236.855,72. Despois, respecto ao resumen neste caso do remanente líquido de tesorería, vamos a un resultado de menos 65.133,86. Que non sei se hai alguna consulta, simplemente... Ten un turno de palabra. Nosotros, só visto disposto, vamos a sostenernos e nada máis. Moi ben, pois non pasamos ao cuarto punto da orde do día, si, porque era dación de conta. Nada máis, non era necesario a votación. Pasamos ao cuarto punto da orde do día, que é debate e aprobación se procede da modificación orzamentaria de recoñecemento extrajudicial de crédito. Pois neste cuarto punto, no cal se propón esta modificación orzamentaria do recoñecemento extrajudicial de crédito, propónse esta modificación debido a que se esgotou crédito en certas partidas. Isto débese a que durante o ano 2024 houve uns gastos imprevistos, como por exemplo no primeiro trimestre do ano, cando foron o das choivas que arrastrou tanta terra precisamente na parroquia de Balboa e máis na de Sante, aí sí que tivemos que destinar unha cuantía importante de cartos, dado que chegamos a ter incluso dúas palas traballando ao mesmo á vez para facer esa limpieza desas carreteras que se ocasionou por esas chuvias torrenciais. A maiores desto, o incremento do precio da taxa de lixo que nos implantaron dende mediados de ano por parte da Xunta de Galicia e de Sogama fixo que, lóxicamente, se descadrasen unhas partidas do presuposto do ano 2024 que estaban planificadas dunha forma, pero con ese incremento de precios, lóxicamente, tenen que variar, non queda outra. Ademais disto, xurdiron diferentes averías tamén que non estaban contempladas e a maiores o gran incremento que houbo general, digamos, de precios neste pasado ano fixo que houbese que facer modificacións de crédito entre unhas partidas e outras. A maiores disto, desde o Concello de Trabada facemos un esforzo moi grande cada vez que acadamos unha subvención, sobre todo nas que son por parte do Goberno Autonómico, da Xunta de Galicia, dado que prácticamente ningún ha quitado dúas, falando así un pouco de memoria, que son subvencionadas ao 100%, o resto non, van dende un 60% a un 80%, e, sin ir máis lexos, deste ano 2025 temos unha previsión a día de hoxe, sen contar aínda outras que poidan salir, de ter que aportar de fondos propios, máis de 80.000 euros, que máis ou menos no ano 2024 foi unha cuantía similar, e por eso tamén, como isto hasta unha vez saen as ordes e se sabe o tanto por cen que subvenciona, non sabemos o que vamos ter que aportar de fondos propios. Entonces, como acadamos bastante número de subvencións, igual que comentaba anteriormente, esgótanse esas partidas e temos que facer unha modificación entre elas.
En resumen, pois, a cuantía total pendente a que ascende a 85.600,71 euros, dos cales algo máis de 71.000 pertencen precisamente a facturas do servicio de recollida de lixo, precisamente pois, polo incremento de precios que comentaba anteriormente, e algo máis de 14.000 euros a facturas correspondentes ao exercicio 2024 que se presentaron no ano 2025. Unha vez aprobado pois, este punto no pleno, pois xa se procederá ao pago correspondente, xa que pois, se entraera ao pleno esta aprobación, pois non se podría facer o pago de ditas facturas. Ten o turno de palabra. Bueno, pues buenos días a todos e a todas. Disculpar ao meu compañeiro que hoy non puido asistir ao pleno por tan enfermo. E, bueno, visto, según nos explicou do escuadre de contas do ano 24, pues, bueno, estamos de acordo en que cando hai unha emerxencia, evidentemente, non se poden andar cadrando contas, hai que gastar, é unha emerxencia, estamos totalmente de acordo que non se pode escatimar, non? Depois, a explicación que nos dá sobre a basura non é exactamente como nos lo conta, pero, bueno, tamén sí que subiu a taxa esa, e nada máis, nosotros vamos a absternos neste punto e nada máis pola nosa parte. Vale, pois sometemos a votación este cuarto punto da orde do día. Votos a favor, votos en contra, ningún, abstención, 2. Quinto punto da orde do día, debate e aprobación se procede da proposta da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa polo abastecemento domiciliario de auga potable. Proposta a actualización desta ordenanza, dado que é do ano 2011, é certo, pois, igual que comentaba anteriormente co servicio de lixo, que trataremos tamén no seguinte punto, pois co servicio de augas, pois vémonos que, pois, dende a Consellería de Sanidade, pois cada vez nos van incrementando máis e exixindo cada vez máis controis, máis analíticas, o que fai que sexa cada vez pois un servicio máis deficitario, que xa o é de por sí, e co incremento cada vez de máis analíticas, máis diferentes pasos por laboratorio, pois cada vez, pois, como dicía, aumentanos cada vez máis o custo deste servicio. Dentro da actualización desta ordenanza, pois, dende o Goberno Municipal, pois, implantamos unha bonificación do 20% para os veciños e veciñas empadroados en Trabada. Desta forma, pois, intentamos conter esa subida e conseguimos que sexa de 2,80 euros ao mes. E desde o Goberno Municipal pois, defendemos, lóxicamente, os intereses dos nosos veciños ante as subidas que se nos están a facer desde outras administracións ao propio Concello de Trabada, e por iso pois, continuamos pois, facendo un esforzo económico moi importante para asumir pois, ese 20% que lle bonificamos aos veciños e veciñas empadroados en Trabada, e que así, pois, que esas subas que nos fan a nós como Concello, que non nos queda máis remedio que aplicar, porque así nos obrigan, pois que repercuta o mínimo posible na economía dos veciños e veciñas de Trabada. Ten o turno de palabra. Bueno, neste punto nosotros evidentemente vamos votar en contra, é dicir, todo o que se sube unha taxa aos veciños, pois nosotros non estamos de acordo, non? Mais cando o Concello ten un presuposto máis alto que nunca, sería perfectamente asumible. Desde a Consellería de Sanidade, claro que se piden analíticas e se pide cada vez máis control, que é normal, pero mesmo lle piden a outros concellos, non? E hai concellos que só cobran a auga no casco urbano, non? Eu creo que todos coñecemos casos. Nada máis, vemos moi ben isto da bonificación do 20%, pero non é suficiente. Eu, desde o Partido Popular, pois estamos en contra de que se suba calquer tipo de tasa. E dentro do Goberno Municipal tamén, pero como xe digo, nos queda máis remedio pola presión que cada vez vai a máis. Non é que se busque unha solución, neste caso, do Goberno Autonómico, da Xunta de Galicia, que é quen ten as competencias, non é que busquen unha solución para así repercuta de forma positiva nos concellos e, lóxicamente,
nos veciños. Créame que é máis complicado que subir, neste caso, a ordenanza da auga que para o equipo de goberno non é panaide, pero, repito, é a realidade esa. Vémonos obrigados, dado que isto, eu lóxicamente entendo que dentro da Consellería de Sanidade, pois, haxa que facer os procedementos que correspondan, pero, bueno, igual, pois sí que poderíase valorar dentro do goberno autonómico, pois, destinar igual certas partidas a, precisamente, pois, a, digamos, amortizar este custo excesivo e que cada vez temos máis nos concellos e que en definitiva non repercuta nos veciños e veciñas de todo Galicia, neste caso de Trabada, que é o que non queremos. Ten o turno de palabra outra vez se queren adir algo máis. O dito, é dicir, eu sei que a Consellería de Sanidade pois cada vez exixe máis e evidentemente tamén recauda, pero isto é unha taxa municipal, entonces que a sube ao Concello. E despois, que repercute nos veciños de Trabada o que recauda a Xunta de Galicia, é obvio, cando se van a invertir agora 9 millóns de euros nunha traída de auga que nos afecta a nós. Iso tamén ven da Xunta de Galicia e precisamente deste tipo de impostos que recauda a Administración Autonómica. Claro, volvolle dicir xa para finalizar, pero eu, desde o noso punto de vista, desde o goberno municipal de Trabada, claro que somos nós quen ten que facer esta subida, levar ao pleno este punto, pero repito, porque nos obrigan, pola gran presión económica que nos están metendo cada vez máis e máis dende o goberno autonómico, que desde o meu punto de vista, cando gobernas para toda unha comunidade autónoma, pois o que deberas facer sería pois intentar mellorar a calidade de vida, servicios e demais dos veciños e non afogalos cada vez máis como se está a facer, e así se ve, e claro, ademais, digamos que se lavan as maus porque eles non tenen responsabilidade, porque non son quenes tenen que traer ao pleno do Concello de Trabada este punto, non é a Xunta de Galicia, é o Goberno Municipal do Concello de Trabada. Sí, é así, pero precisamente por eso, aínda cada vez van aumentando eses costes, porque como total, dalles igual, a responsabilidade ten que asumila os gobernos municipales, pero tamén lle digo unha cousa, non só os que non son do Partido Popular, senón os do Partido Popular tamén tenen que tomar estas medidas, e así se está vendo xa dende fai uns meses co tema da auga e sobre todo co tema da basura que trataremos posteriormente. Sometemos a votación este quinto punto da orde do día. Votos a favor, votos en contra. Vale, sexto punto da orde do día, debate e aprobación se procede da proposta de modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola expedición de documentos administrativos. Pois un pouquiño, bueno, aproveitando que tiñamos, digamos, un pleno onde venen diferentes ordenanzas, pois proponse a actualización desta ordenanza dos documentos administrativos, xa que é do ano 2007, e dende logo, pois, bueno, creemos que está totalmente pois, desactualizada. Os documentos e importes a modificar, voullelo ler, que son os seguintes, que serían os certificados informes de convivencia, residencia ou empadroamento, que pasarían a ter un importe de 10 euros. A compulsa de documentos é bastanteo de poderes. A compulsa de documentos por folio, que pasaría a ter un importe de 1 euro, a compulsa de documentos por unidade de documento, que pasaría a ter un importe de 5 euros, a expedición de autorización ou celebración de festas pasaría a ter un importe de 35 euros, a obtención de copias de documentación municipal, que pasaría a ter un importe de 0,25 euros, os informes urbanísticos, que pasarían a ter un importe de 40 euros, e a expedición de devolución de avais, que pasarían a ter un importe de 40 euros. Ten o turno de palabra. Bueno, como vemos, é outra taxa que lógicamente, que actualiza e sube é a alza, non? Entonces, evidentemente, nós non estamos a favor. Bueno, pois, hai certificados que suben ata 10 euros, outros 5, bueno, hai diferentes. Baixo o noso punto de vista, nestes momentos non é o momento para subir este tipo de tasas, non? Que dicir,
desde fai 18 anos que está esta ordenanza, eu creo que non hai máis que ver como cambiou a vida para todos e, lóxicamente, eu creo que pois, temos que ir un pouco ca actualidade en todos os sentidos, entonces, bueno, basicamente é o motivo de traer ao pleno esta ordenanza. Ten un turno de palabras, se queren engadir algo máis. Non quero engadir. Vale. Pois sometemos a votación este sexto punto da orde do día. Votos a favor? Votos en contra? Moi ben. Sétimo punto da orde do día, debate e aprobación se procede da proposta de modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola recollida de lixo. Neste punto, pois, propónse a actualización da ordenanza fiscal reguladora da taxa polo servicio de recollida e tratamento de lixo, un servizo pois, totalmente deficitario e que cada vez pois, non lo fai máis o goberno autonómico, unha vez máis, a Xunta de Galicia. Unha medida pois, a cal nos vimos obrigados, unha vez máis, a executar debido pois, á implantación por parte da Xunta de Galicia e de Sogama dunha nova suba do canon do lixo, pasando dos 66 euros por tonelada aos 108 máis IVA. A medida adoptada pois, por parte da Xunta de Galicia, unha vez máis, pois, é un ataque directo pois, á economía dos veciños e veciños de Galicia, entre eles os veciños e veciñas de Trabada. E fan que sexamos, ademais, como dicía anteriormente, que sexamos os concellos os que temos que dar o paso e os que temos que subir o prezo do recibo de lixo. Desde o goberno municipal pois, do Concello de Trabada presentamos unha moción no pasado mes de setembro, que seguro que recordan ben, na cal instábamos a Xunta de Galicia a non subir o canon do lixo e que así pois, non repercutise nos veciños e veciñas de Trabada. Esta moción foi aprobada só co apoio dos concelleiros do goberno municipal e, dende logo, sin contar co seu apoio. A Xunta de Galicia, pois, tamén unha vez máis fixo caso omiso desta moción e continuou co seu plan de subir o canon do lixo aos concellos galegos. Así mesmo, pois, desde o goberno municipal, sempre queremos protexer aos nosos veciños e veciñas. E por iso, pois, dentro da actualización desta ordenanza implantamos tamén, como na da auga, primeiro a modificación do período de cobro para que seña máis cómodo, que vai pasar a ser cada 2 meses, e a maiores esa bonificación do 20% tamén para todos os veciños e veciñas empadroados en Trabada, pois que a cala actualización do precio sería de 4,80 euros ao mes. E que así a suba pois que por parte da Xunta de Galicia nos aplica aos concellos para que lle repercutamos aos veciños, pois que afecte o mínimo posible a nosa veciñanza. Tamén, pois como que a ordenanza da auga, pois desde o Concello de Trabada, pois vamos facer un esforzo moi importante, un esforzo económico, vamos asumir ese 20% que se lle bonifica aos veciños empadroados en Trabada, a parte do custo restante que xa asumimos, porque é un servicio totalmente deficitario, e que así non repercutan nos nosos veciños. E o que desde logo vamos seguir facendo, vamos seguir protestando, vamos seguir queixando, e para que xestionen os residuos como hai que xestionalos e así non nos repercutan nos concellos, porque, repito, vai caer, e así se está a ver, que non só os concellos onde non goberna o PP están actualizando estas ordenanzas, non, senón onde hai gobernos do PP tamén, só que pasa? Que claro, eles non se poden queixar tan alto porque hai que seguir un pouco polo rego que mandan os seus superiores, pero nós sí que nos vamos seguir queixando cando vexamos algo injusto, e isto é algo que nos parece unha auténtica vergonza, porque nos suben a taxa dun día para outro, chega un comunicado de que van a aumentar a taxa o que lles parece entre a Xunta de Galicia e os seus amigos de Sogama, e ala, ya para andar con el, así nos descadran as contas do ano 2024, e así está no 2025, pois nos obligan a ter que subirles o recibo do lixo aos veciños. Repito, facemos un esforzo enorme, cada vez máis, porque vamos a asumir unha gran parte dese recibo. Conseguimos que só suba 4,80 euros ao mes ese recibo do lixo. E repito, é que é unha auténtica vergonza de xestión o que fai a Xunta de Galicia con todos os servicios dos nosos veciños, porque
en vez de pensar nos veciños, nos que de verdade necesitan máis eses servicios, o que fan é pensar neles, nos seus macroproxectos, na súa economía, no seu... Bueno, nada novo nos colle, pero sí que é complicado porque ao final, repito, temos que ser os concellos os que deamos o paso, porque claro, temos as competencias, pero realmente quero que quede moi claro que aquí quen ten a culpa de que este pase, de que cada veciño paguemos 4,80 euros máis ao mes, pois que é de quen é, que é da Xunta, porque sube o canon do lixo, porque sí, porque lle parece. Ten o turno de palabra. Vale, moitas gracias. En primeiro lugar, bueno, para resumir un pouco, a subida pasamos de 90 a 144, non, son 54 euros, menos o 20%, bueno, máis ou menos 30 euros nunha casa do rural. Cando vostede fala de culpables, sempre atopamos que o único culpable para vostede é a Xunta de Galicia. Pero hai que informar aos veciños. A Xunta de Galicia terá parte de culpa, eu non o discuto, pero xa vimos na moción, cando presentou a moción, que tamén o culpable neste caso é o Goberno do Estado. E vostede tamén o sabe, pero o Goberno do Estado nunca o menciona. Entón, hai que dicir as cousas como son. É dicir, se Galicia subiu o canon da basura, Sogama, pois será porque tamén algo haberá detrás. Por que é? Porque eso ben o sabe. O Goberno fixou un imposto sobre o depósito de residuos de vertedeiros. A incineración e co-incineración, tal e como establece a Lei 7/2022 de 8 de abril, de residuos e suelos contaminados para a economía circular. Esta medida é recaudatoria vai recaer nas entidades locais e pagarán todos os veciños. A Xunta decidiu asumir un 60% do incremento do canon que ten que aplicar Sogama, sempre que se cumpran un dos dous requisitos, reducir un 1% dos residuos entregados ou incrementar un 3% a recollida selectiva, incluída tamén a aportación autonómica a través do Fondo de Cooperación Local. O Ministerio de Transición Ecolóxica notificou que era contrario a que Sogama asumise unha parte deses costes do imposto de recollida de residuos, e os concellos do PP están en contra desa decisión do Ministerio e están exixindo ao Goberno que non interfira sobre a decisión da Xunta de asumir o 60% do incremento do canon que aplica Sogama. Así non repercutirá tanto nos ciudadanos. Entón, ustedes o que deberían é exigirlle tamén ao Ministerio o mesmo. É dicir, que o Ministerio de Transición Ecolóxica, ese que protexe o lobo e estas cousas, pois o mesmo Ministerio proíbe que Sogama asuma, ou a Xunta de Galicia, o 60%. É dicir, entonces, os concellos do Partido Popular están en contra deso. Os do Partido Socialista nadie dice nada. Entonces, invitámoslo a usted que tamén lle reclama ao Goberno Central, non só a Xunta de Galicia. Vostede, cando vai pola carretera, se vai a un exceso de velocidade do que marca a señalización da carretera e ao para a Guardia Civil, a culpa que anda ten vostede ou ten a Guardia Civil? Pois estamos ante o mismo caso. Aquí multaron o Estado, en gran parte, por o maltratamento que se fai entre outras comunidades na Comunidade de Galicia dos residuos, porque non implantaron certas medidas ás cales estaban obrigados dende a Unión Europea. Pero Europa quédanos moi lejos ahora mismo. A min o que me preocupa isto é a nós que nos aplica a subida do canon e a Xunta, non é o Estado. Que asuman eles, que asuma a Xunta. Se fan as cousas mal, porque os concellos, os 300 concellos galegos, 313, perdón, ou todos os que presta o servicio Sogama, por que temos que asumilo nós? Por que temos que ter nós as culpas, é dicir, as consecuencias, ter que asumilas nós, cando é o goberno autonómico quen fai mal as cousas? Eu, dende logo, se facemos algo mal dentro do goberno municipal, eu non lle vou ir botar a culpa pois a calquer persoa que pase aí pola carretera cando é algo que é culpa nosa. A realidade é esa, e a realidade non hai máis. A nós o canon súbendolo a Xunta de Galicia é máis Sogama. E obríganos, porque así nos obrigan, porque é inasumible a subida. Pasar de 66 euros a 108 máis IVA, iso é inasumible para calquer goberno. Repito, esta medida, por desgracia, temos que tomala nós, vamos seguir peleando para que non seña así, vamos seguir queixando para que rebaixen o canon do lixo,
temos que tomala nós, tenen que tomala concellos donde goberna o PP, só o que repito, vos, pois vostedes tenen que seguir pois por donde mandan os de arriba os superiores e hai que seguir polo mismo rego, e non lles queda outra, pero é que tenen que ver a realidade, non fan máis que afogarnos, e canto máis pequeno o concello, máis nos afogan, porque menos nos axudan aínda encima. Ten o seguinte turno de palabra por se quer comentar algo máis. Como vostede dice, a ustedes a Xunta de Galicia obrigaos, e a Xunta de Galicia que non obriga? O Estado español, co decreto que aprobou, e punto, é así. Entón, venme a reconocer que é así. Pero é que se tú tratas mal os teus servizos, como fixo, neste caso, a Xunta de Galicia, quero dicir, tratas mal os residuos, non reciclas como tens que reciclar, pois é normal que te sancionen. Entón é que tenen un problema, como noutros servicios máis, tenen un problema de planificación. Entonces, un problema de xestión, volvemos ao mismo. Se deixaron de tanto evento e tanta festa e se centraran no que se hai que centrar, porque aquí esta subida pois é mensual, non é puntual. Ese é o problema, aínda pa máis. Vamos someter a votación este sétimo punto da orde do día. Votos a favor? Votos en contra. Oitavo punto da orde do día, debate da moción presentada polo Grupo Municipal Socialista sobre o actual modelo de financiación autonómico. Aquí, tiveron a súa disposición xa a moción, vou ler, digamos, neste caso, o que instamos ao Goberno de Galicia, que é a que se incorpore ao plan de condonación de débeda impulsado polo Goberno do Estado, que permitirá liberar 1/3 da débeda autonómica, máis de 4.000 millóns de euros, que poderán ser destinados a servicios públicos e a financiar os concellos galegos. A SEMADE insta aos grupos parlamentarios no Congreso dos Deputados a aprobar as medidas que o Goberno do Estado impulsa para facilitar as entregas a conta ás comunidades autónomas e que estas poden repercutir unha parte deses fondos e financiar as competencias dos concellos galegos. Volvemos ao mismo, ao que estábamos falando precisamente, cando tenen a oportunidade de non ter que pagar eses 4.000 millóns de euros que poderían aplicalo no do lixo, no da auga, nos programas de conciliación, en todo eso non o fan. Mira, a conta é moi sencilla. Perdón. Se dividimos os 4.000 millóns de euros entre os 300 concellos galegos, salimos a 12.779.552,72 euros cada concello. Canto poderíamos facer con eses cartos? Como lle dicía, pois mira, poderíamos ofertar os programas de conciliación sen ningún coste para as nosas familias. Poderíamos ter unha atención individual, case personalizada, dos nosos maiores nas súas vivendas. Poderíamos axudarlles aínda máis aos nosos veciños e veciñas e facilitarlles máis a súa vida pois con novos programas, novas axudas, pero unha vez máis, pois desde a Xunta, eu non sei en que pensan, só pensan nos seus intereses e non realmente nos intereses dos veciños e veciñas de toda Galicia. O que lle dixen antes, é un desastre de gestión. Fan que ao final repercutan todos os veciños e veciñas de Galicia, entre eles os de Trabada, lóxicamente, en todos nós, e en todos vós tamén, teñen telo claro que nos votantes do Partido Popular tamén repercute. Así se pode ver o tipo de xestión que fan, que non hai máis que velos como están facendo co sistema sanitario. Sin ir máis lejos, pois o pasado domingo, máis de 5.000 personas nunha manifestación en Viveiro pola sanidade, mentres os do PP, pois, a uns poucos, moi pouquiños kilómetros, no Louzao, comendo unha mariscada. Eu, de verdade, se non é unha auténtica vergonza, é que non ten explicación ninguna. Ten o turno de palabra vostede. Bueno, en primeiro lugar, aclarar o tema este de... Agora xa mete a sanidade polo medio, mete todo. Na sanidade hai moito que falar tamén. Pero non lle convén tampouco tirar onde ten que tirar. O tema do Louzao, e as comilonas, moito cuidado, porque eu non estaba ni no Louzao,
Eu non dixen que fora vostede. No, pero no, eu non digo que señor vostede. Achacándome a mí. Eu digo estaba traballando. altos cargos do goberno da Xunta. Vale, bueno, altos cargos do goberno da Xunta poderán comer. Eu que se quer que lle diga eu. Home, altos cargos. bueno. Tamén comen vostedes, ou vostedes non comen. É que agora só comen os do PP. Pero bueno, aquí vamos á moción. Recordar, en primeiro lugar, que a condonación da débeda veo polo que veo, e todos coñecemos. Polos 7 votos deses de Puigdemont e toda a tropa esta, non? Entonces, non veña adornado, porque esta é unha moción tipo que leva o Partido Socialista a todos os concellos e pois dice que só lle importa aos veciños de Trabada cando trae mocións tipo deste calado. Pero, bueno, Galicia non pode aceptar tal e como está formulada a condonación da débeda porque favorece as comunidades autónomas incumpridoras e penaliza as cumpridoras, non xera capacidade adicional de gasto ás comunidades, xa que a débeda e o gasto global non poden aumentar e vulnera a autonomía financiera, beneficiando as comunidades autónomas que subiron o tramo autonómico do IRPF. Os galegos veríamos incrementado o noso volume global de endevedamento asumindo a débeda da que cedemos, case 600 millóns de euros da débeda adicional. Galicia o que necesita é un sistema de financiamento que atenda aos custos de prestación de servicios na comunidade, que obxectivamente son máis caros, sobre todo pola dispersión da poboación e tamén polo avellentamento. O actual modelo de financiamento non achega suficientes recursos, cun déficit dun mínimo de 500 millóns ao ano do que se precisa. É o Goberno Central o que ten que impulsar a súa revisión, propoñer unha reforma ás comunidades autónomas e entre todas consensuar un sistema equitativo, suficiente e duradeiro. A mal chamada condonación da débeda é un negocio ruinoso para Galicia. E dicimos mal chamada porque a débeda non desaparece. Simplemente se reparte para beneficiar aos que endebedaron máis e prexudicar aos que, como Galicia, xestionamos con máis responsabilidade. É un mal negocio. Primeiro, porque as galegas e galegos pasarán a deber 600 millóns de euros máis, 220 euros por cabeza de débeda adicional, desde os recén nacidos ata os centenarios. Segundo, porque non se traducen máis fondos para mellorar os servicios públicos. As contas autonómicas non gañan 4.000 millóns de euros. Como moito gañan un 1% diso, pouco máis de 40 millóns que nos aforraríamos en xuros. E terceiro, porque é unha medida deseñada á medida dos intereses políticos do goberno e á demanda dos independentistas. É un regate para evitar falar o realmente importante, unha reforma de financiamento autonómico que sí permitiría mellorar os servicios públicos. España ten 17 comunidades autónomas, pero hai moito tempo que para o Goberno Central só existe unha, Cataluña, ou como moito dúas, se engadimos o País Vasco. Máis concretamente, só existen o independentismo catalán e o independentismo vasco. O resto, Galicia incluída, non lle importamos nada a Sánchez e a todos os seus ministros, sobre todo se o PP está no Goberno. A pesar do que afirma o Goberno Central, non se vai condonar nin un só euro. Vaise trasladar a débeda e mutualizala entre todos os españois, con independencia de xestión de cada goberno autonómico. De feito, suporá que cada galego debe pagar 220 euros máis. Por suposto que é un negocio que a Galicia non lle convén. En ningún caso, Galicia pode ser comparsa do entroido do independentismo catalán, onde o PSOE galego e o BNG están encantados de participar. Quen diga que con iso gañamos algo, como fan PSOE e BNG, ou non sabe facer as contas ou directamente non está a contar a verdade. É decepcionante que aqueles que defender os intereses galegos, como Besteiro neste caso, estén a participar nunha comparsa que ten moito pouco que ver co interese de Galicia. Por iso non estamos falando de condonar, senón de condenar as comunidades autónomas. Nada máis neste tempo. Mire, o que fai Puigdemont, o que fai Cataluña, o que fai os diferentes partidos políticos, pois, a mí o que me importa é o que pasa en Trabada. E para resumirlo, se nos deran 12 millóns de euros ao Concello de Trabada, a cada un dos concellos galegos habíamos facer moito, e é o que me preocupa a min, que teña máis ventaxa Cataluña. Mire, eu son alcalde do Concello de Trabada e o que quero é o ben para os meus veciños e veciñas de Trabada, e non falar nin de independencia, nin se está apoio a outro. Eso, polo menos para min, quédame moi lejos. Vostede dice que é unha moción tipo do partido. Sí, é unha moción do Partido Socialista, neste caso da agrupación de Trabada, pero porque é unha moción que queremos útil, por eso se trae ao pleno, porque mocións preséntanse moitísimas en moitos concellos, pero nós traemos dende logo as que queremos que son útiles, como fixamos ca de Sogama, para que non nos subiran o canon do lixo e non repercutiran nos veciños, e como facemos con esta, porque se así non tenen que poñer eses cartos, pois que busquen un sistema de repartilos entre os concellos galegos. E así o planteamos na moción,
para aportar ese diñeiro aos servicios públicos, servicios que chegue á xente. E ese é o que queremos, que chegue aos veciños e veciñas de Trabada, porque con eses 4.000 millóns de euros igual poderíamos solucionar un pouquiño o tema da sanidade, sin ir máis lejos, porque xa pode ver como está estas semanas aquí en Trabada, como xa é casi habitual. Ou, por exemplo, con eses millóns de euros igual podría vir facer a Xunta unha inversión ao noso colegio, igual que fai nun concello limítrofe, ademais, o que vai facer arreglándollles o colexio prácticamente, completamente, que casualidade que goberna o PP nese outro concello. Ten o seguinte turno de palabra, por se queren engadir algo máis. Bueno, dime vostede que importan os intereses de Trabada, que sempre o di de maneira que a nosotros non nos importa. Non nos vai importar. Nosotros somos trabadenses e o que nos importa é que os trabadenses vivan o mellor posible e teñan o mellores servicios. Iso está clarísimo. Aí estamos todos a unha, non? Bueno, a reforma do colexio, pois, todos andará. Se invirte nun concello do PP, tamén invirte nos concellos do Partido Socialista, a Xunta de Galicia, a vostede esta semana deulle dúas subvencións, unha de 40 e pico mil euros, outra de 30.000. Entón, eu creo que a Xunta de Galicia é un ataque continuo á Xunta de Galicia cando é que máis invirte en Trabada, porque non entendo esa non sei, esa actitude, non a entendo. Pero, bueno, en fin, vostede trouxo unha moción da condonación da deuda, eu máis ou menos expliquei de onde ven todo, evidentemente, a Trabada, pois, claro que pode repercutir para a condonación da deuda de Cataluña, é polo que é, iso está clarísimo. Mire, vostede está, non sei se a palabra é obsesionado en que eu estou en contra da Xunta de Galicia. Eu non estou en contra de ninguna administración, e non é necesario que o diga de palabras, senón así se ve cos meus feitos como alcalde. Lóxicamente eu vou pedir para os meus veciños, igual que pido na Diputación de Lugo, igual que pedimos ao Goberno do Estado, diferentes axudas ou diferentes medidas que cremos que sexan necesarias. E se conseguimos esta semana 2 subvencións é por toda a gestión que fixo este grupo de goberno. Non ben regalado, que eso xa o tocaremos máis pa diante. Porque, dende logo, se a Xunta manda máis cartos que nunca pa Trabada, é porque se fan as cousas ben, porque hai unha planificación previa, porque se fan os proxectos como hai que facelos. E por iso venen as subvencións pa Trabada, porque vai todo ben feito. Non ven o 100%, pero sí que venen moitas, a maioría delas. E repito, sin ir máis lexos, puido ver, eu levo tido desde que estou neste ano e pico na alcaldía varias reunións en diferentes áreas de pertencentes á Xunta de Galicia, sin ir máis lexos, estuve fai uns días ca conselleira de Medio Rural, e eu creo que foi unha... non existía partidos políticos nese tipo de reunións que eu que considero que hai que facer, porque o único que buscábamos, pois nese caso en concreto, por exemplo, era o ben para os produtores da fava. Fai uns meses estuve co director da Axencia de Turismo de Galicia, que tamén é da Xunta de Galicia, explicándolle un proxecto que nos gustaría levar a cabo aquí en Trabada, e non existen colores políticos. Quero dicir, aquí o que somos é personas, e o que queremos é que veñan cousas para Trabada, que veña financiación para facer, executar proxectos en Trabada. Cal é o problema que tenen vostedes? Pois que tenen que seguir un pouco o patrón que lles marcan no seu partido político, así, bueno, e vir co que lles dan por escrito e todas esas cousas, que esa é a gran diferencia pois, entre o seu grupo e o noso, que nós realmente queremos o ben para Trabada e pedimoslle a todas as administracións, repito, porque no ano 2024 solicitamos axudas a Diputación de Lugo, Xunta de Galicia e a Goberno do Estado directamente, tamén, que eran subvencións con fondos europeus que, por desgracia, pois veo denegada, e igual que este ano vamos volver a intentalo, vamos a datala aínda máis a orde, volver a intentar conseguila, que en definitiva, repito, é o que queremos, proxectos para Trabada, que veñan cousas para Trabada, mellorar servicios en Trabada, pero claro, eu se me queixo é por algo. Eu ata o día de hoxe, repito, no tempo que levo na alcaldía este equipo de goberno, se nos queixamos de algún momento de algunha administración é porque consideramos que algo están mal a facer. E se me dice que non teño razón queixándome co tema sanitario ou co tema do colexio ou co tema ahora da débeda, pois eu creo que aí tería que mirar un pouco que igual non vai polo camiño correcto, en definitiva.
Sometemos a votación este octavo punto da orde do día. Votos a favor, votos en contra. Asuntos de urxencia non temos ningún. Rogos e preguntas, último punto da orde do día. Vou pasar a responder primeiro tanto, rogos, que había algún rogo e algunha pregunta que planteou no anterior pleno, e despois xa vai poder proceder a plantear as seguintes, que serán contestadas no seguinte pleno. O primeiro rogo que planteou no anterior pleno foi que ante a vaga de roubos acontecidos no Concello de Trabada o último mes, roga ao Grupo de Goberno a facer as oportunas xestións para a instalación de cámaras de videovigilancia para axudar ás forzas e corpos de seguridade na resolución e prevención da comisión de delitos. Primeiro, destacar que por sorte, o bo traballo neste caso da Guardia Civil, xa que puideron deter a esas persoas que deteron que cometeron eses roubos no noso concello, en concellos tamén veciños. A parte diso, no caso de instalar as cámaras de videovigilancia, teríamos que facelo en todas as parroquias e en todos os lugares do noso concello, xa que, para o equipo de goberno, así o creemos e así o sentimos, teñen a mesma importancia todos e cada un dos veciños e veciñas das 8 parroquias e de todos os lugares das 8 parroquias do Concello de Trabada. Como comprenderá, facer esta inversión supón miles de euros, porque, repito, no caso de instalalo, teñen o mesmo dereito un veciño de Villar Botote, un veciño de Balboa, un veciño de Fornia, de todas as parroquias teñen o mesmo dereito a ter ese sistema de vigilancia. O segundo rogo que presentou no anterior pleno, roga se faga dos plenos unhas reunións de propostas e debate político con respeto e humildade para buscar entre todos o mellor para os nosos veciños e veciñas. Mire, dende que estou na alcaldía xunto cos meus compañeros de goberno, o único fin polo que traballamos, e así que eu quero dicir alto, claro, e que lle quede claro, é para mellorar Trabada e para atender os nosos veciños e veciñas no día a día cando así necesiten de nós. Xa llo dixen anteriormente, non son palabras sin máis, senón que, aí están os feitos, aí están as propostas, aí están os proxectos que temos, aí está a nosa búsqueda continua da que falábamos anteriormente de financiación, para levar, en definitiva, a cabo novos proxectos en Trabada, novos programas e mellorar incluso os servicios cos que xa contamos. Se vostede aportase algo que sirva para mellorar o noso pobo, por suposto que se vai ter en conta, eso que non lle quepa ningunha dúda. O problema é que ata o día de hoxe, no tempo que leva na oposición, xa llo comentei máis veces porque así o demostran tamén os feitos, o único que se dedicou foi atacarnos, meténdose na nosa vida personal, incluso laboral, en certos momentos, poñernos trabas en moitos dos proxectos que queríamos executar e, sobre todo, algo que fai día tras día, ainda precisamente, co conto da subvención que nos veu concedida estes días, ainda o intentou facer outra vez, que é roubarnos o noso traballo. Eu entendo que para vostedes que ten que ser difícil asumir de que nós non temos freno, non descansamos, que non baixamos o ritmo, nin o vamos baixar, que non paramos de solicitar subvencións á Xunta de Galicia, entre outras administracións, como comentaba anteriormente, e que ademais que conseguimos a maioría deles, que a Xunta pon máis cartos que nunca en Trabada, pero porque así nós, este equipo de goberno que estamos aquí, máis as dúas compañeiras que non poden estar hoxe, nós facemos a tramitación, nós elaboramos o proxecto, en definitiva, que se algo ven para Trabada é porque o gestiona quen o gestiona. Así que eu pidolle que intente non seguir engañando a xente, a que de verdade eu sí que é algo co que non podo, que é apropiarme do traballo de outros. Mire, se algo fai ben vostede, eu non teño ningún problema en reconocerlo, pero querer apropiarse do noso traballo ou querer dicir, por exemplo, que a Antena de Fornia, gracias á súa xestión,
mas aí o do seu asesor, que tampouco non descansa, é unha auténtica vergonza cando teño no meu despacho a carpeta cos papeles do ano 2019, donde desde o 2019 solicitamos que se mellore a cobertura nesa zona. Iso é por poñer un exemplo, e moitos máis. Así que, bueno, antes de que veña o seu socio de partido tamén virse sacar unhas fotos aproveitando que estou de vacacións, pois tamén aproveito para mandarlle unha mensaxe que me veña a visitar, non só cando está de vacacións ao señor Javier Arias. E como dicía, pois sei que para vostede pois que é difícil asumir pois que realmente polo que estamos aquí, o equipo de goberno, é porque queremos pois que Trabada progrese, que os veciños e veciñas estén ben atendidos, sobre todo no día a día, non só facerlles grandes promesas como lles pasou xa, por exemplo, a vostedes, nalgún caso, senón que estar aí no día a día, que é cando realmente pois, a xente necesita de nós, e sobre todo nos momentos malos, que sempre o digo, os políticos temos que estar cando fai falta e cando hai un problema, intentar buscarlle unha solución, e se non se pode facer dende aquí, pois axudarlle a donde tenen que acudir para solucionalo. E para facer todo isto, pois hai que estar aquí. Hai que sentir e hai que estar en Trabada para así ver cales son as necesidades do día a día e as melloras que se poden aplicar. E ademais diso hai que querer pois de corazón que Trabada progrese, eu son dos que pensa que hai que sentir as cousas para facelas, e así eu creo que o estamos a facer este actual equipo de goberno, porque queremos que Trabada progrese, que Trabada mellore, e non só pas fotos, senón que hai que aplicalo en realidade. É un claro exemplo, pois vímolo fai unhas semanas que, bueno, sabe vostede, como non ha sabelo, ese outro boletín informativo máis que mandou a todas as vivendas de Trabada, donde, bueno, aparecía todo orgulloso nesa foto co conselleiro de Sanidade. Eu de verdade espero que lle transmitise a problemática real que temos aquí, dado que xa digamos que xa non deixa moi bon lugar neste caso ao conselleiro, que nin sequera o alcalde do concello que lle demanda melloras no servicio, nin sequera o recibe, pero bueno, xa a parte diso, saberán como está a situación no médico estas 2 semanas aquí, que, bueno, contamos con o noso profesional, con Antonio, que está de vacacións estas 2 semanas, cúbrese o servicio unhas horiñas así soltas, cando se cubre, porque hai días que non houbo médico, e despois outros días pola tarde. E é que vou con isto, que aínda encima de facelo mal, de facer unha pésima xestión, é un derroche continuo de cartos. E así o demandamos en todos os medios de comunicación desde o Concello de Trabada fai uns días. Porque xa non é só que non cubran o servicio ou que cubran unhas horas soltas, é que mandan un médico pola tarde e hai que traer unha enfermeira e hai que pagarlle a maiores da enfermeira que temos durante a mañá. E senón, xa, bueno, aí rozando que é un pouco a legalidade, xa falan, pois se queren aumentar a xornada os actuais profesionais que temos aí, neste caso a persoa que lle corresponde ao posto de enfermeira, e a maneira de convencer é dicíndolle que se lle vai pagar ben. Estamos entrando ao final nun mundo de mercadeo, de negociación, de tú vas traballar e pago o que queiras, é que eu de verdade parece unha auténtica vergonza. E por eso lle digo que está moi ben as fotos, os boletines informativos, pero de verdade, despois a hora de verdade, nin veñen á manifestación que convocamos aquí no mes de decembro, nin están na de Viveiro, vostede non, repito, os seus compañeiros de Mariscada e a uns poucos metros, unha manifestación de toda a comarca da Mariña, que eu creo que ao médico vamos os do PSOE, os do Bloque, os do PP e os de todos os partidos cantos teñamos en Galicia. En definitiva, que lle quero dicir con todo isto? Que vostede siga cas fotos e intentando roubarnos o noso traballo, que nós estamos ao que hai que estar, e dende logo, pois, naide nos vai calar.
e non vamos descansar porque o que queremos é mellorar Trabada e mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas de Trabada. A terceira pregunta que formulou no anterior pleno, vostede falou ou vai falar coa empresa xestora de residencia xa que non se cumpren convenios, non se cumpren cuadrantes, falta personal e hai traballadoras contratadas por media xornada facendo xornadas completas. Outra vez máis, volve intentar facer ferida pois cun tema no cal xa lle contestei, eu creo que en todos os plenos temos a mesma pregunta, xa casi podemos deixala marcada dun pleno para outro. Xa lle contestei en anteriores ocasións que desde o Concello de Trabada non contamos con personal contratado no centro de maiores. Ainda así, como alcalde do Concello de Trabada, tanto eu como os meus compañeiros, pois preocúpome e seguireime preocupando polo benestar dos traballadores e traballadoras e dos usuarios do centro. Desde logo, o que xa dixen noutras ocasións, e volvo a dicir, se existe algún problema laboral dun traballador, de calquer traballador, lóxicamente ten que falalo e resolvelo ca empresa pola cal está contratada. Igual que fan os traballadores do Concello, sexan os que están por fora, sexan os que están aquí dentro, cando teñen un problema no seu posto de traballo, o primeiro que fan é acudir a min e buscámoslle unha solución e unha forma de resolvelo. En canto aos nosos maiores, vostede eu creo que sabe ben que non hai máis que ver o ben coidados que están e por eso somos un centro, o Centro de Maiores de Trabada, pois que hai moita xente que quer acceder a ela, pero, bueno, lóxicamente temos as plazas que temos. Así que eu sí que pediríalle algo que é que deixe de intentar facernos mal con isto, que se non ten pois nada máis que aportar a Trabada, pois polo menos non faga mal. A cuarta pregunta que fixo no anterior pleno, en relación co meu acceso ao programa Xestiona, vaime dar acceso libre ao programa? Mire, o problema que ten é que eu creo que moitas veces cando lle contesto as preguntas nin siquiera me escoita, porque se me escoitase no anterior pleno antes de facer as preguntas que formulou, só o que claro, o que pasa é que ten todo aí preparado, leo o que trae aí preparado e nin siquiera non varía nada. Precisamente no anterior pleno contesteille que vostede está equivocado que a idea que ten do acceso ao programa Gestiona. Unha vez máis lle repito que pode consultalo xunto co señor secretario e xa vai poder comprobar que o acceso que ten a día de hoxe ao programa Xestiona, que se lle deu desde que formulou correctamente a solicitude, que eu díxeno, e volvo a dicilo, eu non teño ningún problema en darlle acceso, pero, lóxicamente, a parte que lle corresponde ten que entender que está na oposición, que non está no equipo de goberno. Estas foron as preguntas que presentou no anterior pleno e agora ten o turno de palabra para formular as que corresponden, que serán contestadas no seguinte pleno. Non, monólogo non, é a contestación das preguntas. Cíñase a formular as preguntas, por favor, de verdad. Non quero ter que chamar a orde porque me parecería algo vergonzoso. Cada pleno faltame a mí o respeto e vai ao meu e vai contra min personalmente. Está clarísimo. Fai o seu meeting, tal, sin contar con nada. Pero bueno, non sei, non entendo nada. Parece mentira vostede. Formule, por favor, formule máis preguntas que ten para o seguinte pleno. Un rogo, o primeiro rogo que traigo é que por parte, o Grupo Municipal Popular trae ao pleno do Concello de Trabada o seguinte rogo. Por parte da Alcaldía do Concello de Trabada, que por parte da Alcaldía do Concello de Trabada se soliciten ao Goberno de España as seguintes medidas que, sendo competencia estatal, resulten necesarias para paliar o déficit de médicos de atención primaria. Axilizar o proceso de homologación de títulos dos profesionais sanitarios mentre non se transfira esta competencia a Galicia e ao resto de comunidades autónomas, incorporando de maneira inmediata as novas plazas acreditadas á oferta formativa de especialistas. Punto número 2. Modificar o Estatuto Marco para levar ata os 72 anos de idade máxima para o exercicio de profesión médica. Punto 3. Acelerar a implantación da especialidade de médico de urxencias. Punto 4. Impulsar, na liña do que veñen facendo comunidades como Galicia, medidas que permitan incentivar as prazas consideradas como de difícil cobertura para así lograr a súa cobertura. Este é o rogo, vou pasar yo.
A primeira pregunta é sobre bueno, como saben o Lobo saliu da lista Despres gracias aos votos do Partido Popular e de outros grupos políticos. Entón, preguntarlle que lle parece ao Grupo de Goberno Socialista o voto en contra a iniciativa do Partido Popular para poder controlar a superpoblación do lobo. Refírome ao voto en contra do Partido Socialista no Congreso. A segunda pregunta, en canto á traballadora do SAF que causou baixa fai 2 meses, por que se presionou para firmar unha renuncia ao seu posto de traballo? E a pregunta número 3 iba a preguntarlle, que xa me contestou antes máis ou menos, que todas as parroquias terían dereito a esas cámaras de vigilancia, lógicamente todos os veciños teñen os mesmos dereitos. Eu dicía, nosotros centrámonos no casco urbano porque foi onde máis roubos houbera nese momento, entón era preguntarlle se vai facelo ou non a instalación desas cámaras. Nada máis. Vale, pois sen máis levantamos a sesión e desexarlle unha pronta recuperación, neste caso ao seu compañeiro Eliseo. Vale, moitas gracias a todos e a todas.